O rei Filipe presidiu en Vigo a revista naval e a demostración dos tres exércitos con motivo do Día das Forzas Armadas que celebrará mañá o seu acto central. Grandes buques, helicópteros e paracaidistas fixeron as delicias do público que abarrotou Samil. O Tribunal Supremo volve a avalar a tramitación eólica da Xunta, confirma a legalidade do Parque de Bustelo, na comarca de Bergantiños. A decisión do Alto Tribunal abre a porta a desbloquear os 90 parques eólicos que están parados agora. O presidente da Xunta di que é unha boa noticia para o sector industrial e para Galicia. Espertar cada día nun destino percorrendo o mundo sen presa e sen horarios son algunhas das vantaxes que nos ofrece o turismo de caravana, un xeito de viaxar que se consolida grazas aos avances que ofrece o sector. Caravanas que se converten en pequenas ou non tan pequenas casas con rodas. Hoxe coñeceremos as últimas tendencias. Comezamos, boas noites. Exhibición dos tres exércitos en Vigo na véspera da celebración por primeira vez na cidade do Día das Forzas Armadas. O rei Filipe presidiu a revista naval Os buques da Armada. En Samil está Patricia Vilar. Sí, o rei Filipe VI chegaba a Vigo a primeira hora da tarde. Aquí embarcaba a bordo do buque Audaz coas Illas Cíes como telón de fondo. Pasáballe revista aos barcos da Armada e tamén da Garda Civil. Foi o primeiro dos actos oficiais desta conmemoración do Día das Forzas Armadas. O seguinte tivo como escenario esta praia de Samil. Aquí hubo unha exhibición aeronaval e terrestre dos tres exércitos da Garda Civil, unha demostración que o rei e as autoridades presenciaron dende o palco e o público dende o paseo. O rei Filipe VI pasa a revista naval desde o buque Audaz ás unidades da Armada e da Garda Civil fronte ás Illas Cíes. Así comezaban os actos oficiais previos ao Día das Forzas Armadas, que por primeira vez se celebra en Vigo. Foi un acto breve antes da exhibición que faría as delicias do público, que enchía o paseo de Samil e parte da praia. Os exércitos mostráronlles as súas capacidades. Primeiro, a patrulla acrobática de paracaidistas. E chegou o turno da RILAT. 7 vehículos de alta mobilidade entraron na praia para enfrontarse a un grupo armado e tomar o seu posicionamento. A unidade militar de emerxencia realizou un simulacro de salvamento de persoas. No palco de autoridades seguían con interese as manobras o rei Filipe acompañado das autoridades. E hubo que liberar un buque secuestrado por terroristas. Helicópteros da Garda Civil despregaron as unidades de intervención de elite no buque antes de perseguir a parte dos terroristas que intentaban fuxir. Foi unha das exhibicións máis espectaculares, pero quedaba o prato forte, o desembarco para tomar a praia. Unha operación integrada de medios navais, aéreos e terrestres que deixou coa boca aberta ao público. Como broche final, a exhibición espectacular dos Harriers do Exército do Aire e as evolucións dos helicópteros da patrulla Aspa. A Avenida de Samil será tamén o escenario do acto central do Día das Forzas Armadas. Xa está todo preparado, Patricia, pro desfile deste sábado. Sí, os efectivos que hoxe demostraron as súas capacidades aquí diante dos vigueses participarán mañá xunto con outras unidades dos tres exércitos e tamén da Garda Civil nese desfile do Día das Forzas Armadas. Case 4.000 homes e mulleres percorrerán desfilando o máis dun quilómetro da Avenida de Samil a partir das 12 do mediodía. Un desfile que estará presidido polos reis de España acompañados pola princesa de Asturias e un desfile que obrigou a establecer algunha restriccións de tráfico no percorrido do mesmo, pero tamén noutros puntos da cidade. Grazas, Patricia. Máis asuntos deste venres. O Tribunal Supremo volve fallar a favor da Xunta e dá vía libre á construción do Parque Eólico do Bustelo, paralizado polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia desde 2023. A decisión consolida o aval do Supremo á tramitación da eólica en Galicia e abre a porta a desbloquear os 90 parques que están parados agora mesmo. O Supremo sentenza que a empresa Grinalia pode construir o Parque Eólico de Bustelo, entre Carballo e Coristanco, cuxa tramitación autorizou a Xunta en 2023 e que paralizou posteriormente o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Como en casos anteriores, o Alto Tribunal anula a sentenza autonómica e avala que o parque poida compartir instalacións de conexión con outros da mesma empresa, o principal motivo polo que foi suspendido. Tamén confirma que a tramitación foi correcta e que o proxecto conta con todos os permisos concedidos.
Esta é a segunda sentenza do Supremo na mesma dirección, reforzada por outra do Tribunal de Xustiza da Unión Europea do ano pasado, que tamén lle deu a razón á Xunta na tramitación dos eólicos. O sector considera que o fallo abre a porta ao desbloqueo da enerxía eólica na comunidade e confía en que canto antes se poidan resolver os máis de 200 contenciosos que agora mesmo teñen paralizados uns 3.000 megawatts en Galicia. Alfonso Rueda asegura que esta sentenza do Supremo é unha boa noticia para o sector industrial en particular e para Galicia en xeral. Vamos a poder desarrollar nuestros recursos, nuestra potencia, para que la energía que se produce aquí abastezca, en primer lugar, a las industrias que están aquí, de una forma más segura, más barata y en cantidad y calidad suficiente. Por tanto, creo que es una buena noticia. A economía galega mantén o pulso. O PIB aumentou un 2,4% no primeiro trimestre do ano e segue creando emprego. O que máis tira é a demanda interna, o consumo das familias e das empresas. No primeiro trimestre tamén creceron os postos de traballo a tempo completo, 1,5 punto. Un de cada 4 coches que se fabrican en España sae de Galicia. Na clausura da Asamblea do Clúster da Automoción, Alfonso Rueda destacou o bo momento que atravesa o sector na comunidade. Gloria Varela. Sí, efectivamente, Galicia mantén esa posición de liderado nun sector que representa o 16% do Produto Interior Bruto da comunidade. Nun contexto global de incertidume, os representantes da automoción reunidos este venres aquí en Vigo destacan a importancia de contar cun marco laboral claro e predecible no que prime a colaboración entre o público e o privado. O Goberno galego ten en marcha un plan con máis de 200 millóns de euros para seguir dinamizando e respaldando a automoción. Alfonso Rueda agarda que nos vindeiros meses a automobilística china SAIC elixa Galicia para sentarse. Uno de los elementos fundamentales, aparte de posición geográfica, aparte de estabilidad política, aparte de funcionamiento de los puertos, es el ecosistema de automoción que hay en Galicia. En setembro, o vindeiro curso escolar, entrarán en vigor as novas medidas de mellora do ensino acordadas entre a Consellería de Educación e 4 sindicatos. Inclúen un reforzo da atención á diversidade, melloras das condicións laborais dos profesores de secundaria e redución do número de alumnos por aula. Os sindicatos falan de acordo histórico. Eu creo que non é exagerado falar dun acordo histórico. Eso é algo hoxendía raro. Hoxendía raro. Dúas partes fagan cesións para conseguir un acordo que mellora a situación. Un acordo que reforza a atención á diversidade e mellora as condicións de traballo do profesorado de ESO, bacharelato e réxime especial. Avances que van a repercutir na calidade do sistema educativo. Que o profesorado de secundaria volva ás 18 horas lectivas. Tal como dicían os meus compañeiros, isto non quere decir que vayan a traballar menos, senón que van a traballar mellor. O acordo contempla a contratación de máis profesorado e mantén a baixada de ratios que xa se iniciou hai 2 cursos. O que dixemos que íbamos a facer ou estamos facendo son medidas reais que teñen favorecido e impulsado unha mellora integral do sistema educativo e creo que iso dá credibilidade a uns e quitan credibilidade a outros. O acordo asinado entre a Consellería e os 4 sindicatos non se sumou á ciga. A política nacional segue marcada polo afastamento entre o Goberno e os seus socios polos escándalos de corrupción que rodean o PSOE. Onte era o PNV quen demandaba eleccións e hoxe Junts segue a mesma liña. Os de Puigdemont piden a Sánchez que dea por rematada a legislatura, pero os socialistas non se dan por aludidos e denuncian unha suposta operación ilegal para tombar o Goberno. Pedro Sánchez continúa coa súa axenda alleo debate aberto sobre a continuidade da legislatura. Mucho enfrentamiento y, desgraciadamente, a mucho ruido. Pero nas últimas horas Junts sumouse ao PNV reclamándolle un adianto electoral. El presidente Sánchez convoca elecciones. Os de Puigdemont si descartan apoiar unha moción de censura co PP e con Vox. Nosotros no estamos aquí para poner y sacar gobiernos españoles. Os socios do goberno desoen os continuos chamamentos que lles fai o PP. Van a tener que levantar el teléfono y decirle al presidente esto se ha acabado.
O presidente agarda calmar os ánimos dos socios cunha comparecencia no Congreso a finais de xuño. Pues espero nada máis e nada menos que lo que hemos exigido, que den explicaciones. E, mentres tanto, os socialistas insisten en que hai en marcha unha campaña orquestrada para tombar o goberno. Que casualidades no parecen, ¿no? Que algo extraño hai. E cando os xornalistas lle preguntan ao ministro de Facenda quen está detrás, Que hai que preguntarle ao señor Feijóo. Hai que preguntarle ao señor Feijóo. Respóndelle o PP. Están conspiranoicos. Hablar de un golpe de Estado desde un ministerio del Gobierno de España es reventar la institucionalidad en este país. Que en sí se alinea co goberno son os sindicatos. Creo que la izquierda no puede renunciar a continuar gobernando. E pídelle a Sánchez que esgote a legislatura. Detido o que fora secretario de organización dos socialistas na Coruña, Emilio Vázquez Blanco é un dos arrestados nunha redada contra a corrupción política en Portugal. Está acusado dos presuntos delitos de prevaricación e manipulación de contratos públicos. Emilio Vázquez era asesor do Partido Socialista Portugués e investigan se a súa empresa de comunicación foi contratada irregularmente na campaña das eleccións europeas de 2019. Emilio Vázquez tamén foi deputado autonómico e viceportavoz socialista no Parlamento galego. Os expertos da Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal consideran que o sistema de pensións debe sufrir cambios porque non garante as xubilacións do futuro. Al envejecimiento presionará al alza y acabaremos en 2050, de acuerdo en este escenario base a políticas constantes, con una deuda del 123%. Unha das principais empresas enerxéticas de España, Iberdrola, ten previsto crear 10.000 postos de traballo ata 2028. A compañía presentou hoxe resultados. O ano pasado investiron 14.500 millóns de euros e aumentaron un 12% os seus beneficios. Os accionistas apoiaron masivamente na Xunta Xeral a xestión de Ignacio Galán. Hoy que hemos entrado de lleno en la era de la electricidad y tenemos el apoyo de la sociedad y políticas energéticas más favorables, nuestro crecimiento será imparable. Estamos agora no exterior, vexan o momento en que un dron ruso impacta nun edificio residencial na cidade rumana de Galati, preto da fronteira con Ucraína. Provocou 2 feridos leves. Rusia non admite o incidente máis grave contra un membro da OTAN desde o inicio da guerra. Vladimir Putin di que non está claro que o dron fose ruso, aínda que a Comisión Europea non ten a menor dúbida. O goberno rumano expulsou a un diplomático ruso e tanto a OTAN como Bruxelas endureceron o ton contra Moscova. María Calvo. Si, é a primeira vez desde o inicio da guerra que un ataque ruso deixa feridos en Romanía, membro da OTAN e da Unión Europea. Dende aquí, dende Bruxelas, Ursula von der Leyen asegura que Rusia cruzou unha nova liña, mentres a xefa da diplomacia europea, Kaja Kallas, advirte a Putin de que non pode violar o espazo aéreo europeo con impunidade. A OTAN fala dun acto imprudente e insiste en que está preparada para defender cada centímetro do territorio aliado, mentres a Unión Europea acelera xa un novo paquete de sancións contra Moscova. 9:13 minutos, estamos de novo en Galicia. O mozo que matou a golpes a seu pai en Narón acepta 20 anos de prisión. O acusado alcanzou un acordo ca Fiscalía e a acusación particular que lle evitou unha posible condena de prisión permanente revisable. A condena inclúe a agravante de parentesco e a atenuante de intoxicación etílica. Ademais da pena de cárcere, deberá indemnizar con 250.000 euros os seus irmáns polos danos morais. E os 9 detidos desta semana en Sanxenxo, Pollo e Vilaboa formaban parte dun grupo criminal que se dedicaba ao tráfico de cocaína, haxís, tabaco e tamén medicamentos a grande escala. Así o confirmou hoxe a Garda Civil, que levaba máis dun ano investigando as súas actividades. Os arrestados repartíanse en 2 células e operaban de maneira coordinada por todas as Rías Baixas. O informe forense das lesións sufridas pola filla de Anabel Pantoja apuntan ao pai como posible autor dun zarandeo violento que sufriu a meniña en xaneiro do ano pasado. Os feitos tiveron lugar cando o bebé, de mes e medio de vida, estaba a soas co pai nun centro comercial. Segundo informou o xornal Canarias 7, esa circunstancia é a que motiva que se sinale o home como autor das lesións que obrigaron a hospitalizar a rapaza.
Perigosas manobras ao volante con centos de espectadores, conductores sen carné e competicións de velocidade en plena madrugada. É o escenario que dende hai tempo se viña recreando no polígono industrial de Cea. A intervención da Garda Civil saldouse con medio cento de denuncias e a apertura dunha investigación penal contra 4 dos participantes. Presumían da súa pericia ao volante para deleite de centos de curiosos ou para fachendear en redes sociais, unhas redes que tamén ve a Garda Civil. Así descubriron hai un par de meses as quedadas organizadas neste polígono de Cea. Quedaban polas noites, pois para facer algunha conducción temeraria, algúns trompos, derrapaxes e sobre todo as famosas lanzadas, non? Onde unha persoa se sitúa na mitade dunha calzada e dous vehículos sitúanse o seu carón, e esta persoa dalle esa salida e establecen unha competición de velocidade entre eles. Chegaron a xuntarse 120 vehículos e ata 250 espectadores. Con moito público a escasos 2-3 metros desas conduces temerarias, un mal xesto do conductor, unha mala circunstancia técnica ou mecánica do vehículo pode desembocar nun atropelo masivo. Risco para os participantes e tamén para os veciños. Hai moita xente que ven camiñar, que queremos ter un desgusto. Andan pola carretera general ao par, e a xente non a deixan dormir no tramo onde eles corren. A intervención da Garda Civil rematou con 43 denuncias. De todo hai, temos conducións temerarias, temos reformas de importancia no vehículo, temos seguros, ITVs. Hai 3 investigados por delitos contra a seguridade viaria, ademais dunha muller que acudiu co fillo e a que investigan por desprotección de menores. Un turismo saíuse da vía e acabou batendo contra o muro dun edificio na avenida do Aeroporto, en Vigo. Nun primeiro momento, o 112 recibira información de que quedara alguén atrapado, pero finalmente non fixo falta escarcerar. O condutor xa estaba liberado antes da chegada dos bombeiros. Os sanitarios tiveron que realizarlle manobras de reanimación antes de que fora trasladado ata un centro hospitalario. Nesta xigantesca bola de lume rematou a última proba de Blue Origin, a empresa aeroespacial do propietario de Amazon, de Jeff Bezos. O foguete estoupou no momento do lanzamento en Cabo Cañaveral sen deixar feridos. O fiasco chega a só 2 días despois de que a NASA lle encargase a viaxe para poñer a primeira pedra dunha futura base na Lúa. E, ademais, un paso atrás na particular carreira espacial entre magnates que Bezos mantén con Elon Musk. Imos cunha opción máis segura para viaxar. Ademais, sen presas, sen horarios e ca liberdade de elixir destino cada día. O turismo de caravana está de moda e no Salón Atlántico de Caravaning pódense ver as últimas tendencias neste tipo de vehículos. As caravanas evolucionan, as últimas tendencias optimizan máis ca nunca o espazo, ofrecen vehículos prácticos, fáciles de mover e de manter. Comodidades e o aproveitamento do espazo e todo eso, cada vez é mellor, máis calidade. Están totalmente equipadas e ofrecen moitísimas posibilidades. Hai algunhas que son verdadeiras cucadas. Solucións para todos os gustos, como esta, converter a túa furgoneta nunha casa con rodas en tan só 1 hora, o que se tarda en instalar ou desinstalar o módulo. Tenemos el cliente que puede ser un autónomo que trabaje por la semana con el vehículo industrial de carga y que el fin de semana instale los Vancubic y pueda hacerse los viajes que le apetezca. Ata o salón acheganse todo tipo de visitantes, os que queren cambiar a súa autocaravana ou os que buscan introducirse neste mundo por primeira vez. No tenemos, estamos buscando algo para poder viajar con la familia. Conocemos el mundo y estamos buscando algo para comprar. Os fabricantes lánzanse á carreira de ofrecer modelos para todos os gustos e para todos os petos. Entre as moitas alternativas que ofrece a feira, esta non pasa desapercibida, unha autocaravana co seu propio garaxe para levar o coche, unha solución para os que queren percorrer longas distancias con todas as comunidades sen renunciar a levar logo o coche para moverse pola cidade ou pola costa con toda facilidade. O Salón Atlántico do Caravaning estará aberto ata o próximo domingo en Vigo. Hoxe comeza a Feira do Viño de Valdeorras ca participación de 22 adegas desta denominación de orixe. Cita cas mellores ata o domingo, nun evento que xa cumpre 27 edicións, Demetrio.
Che unha nova edición que bate récord en canto ás adecas que participan, 22 en total nesta feira do viño de Valdeorras. Tamén cambio de ubicación, trasladouse aquí ao campo da festa e tamén, como non, este ano, como novidade, amplíase un día, o do venres, e todo para saborear precisamente un viño tan característico como o desta zona, o de Valdeorras. A boa temperatura para soportar ben estas calores, e iso sí, sempre con moderación. Convértese en epicentro da arte urbana. Volve o Rexenera Fest. Ata o 7 de xuño, 5 artistas de recoñecido prestixio realizarán os murais de gran formato para transformar o barrio das Flores da localidade. Murais con motivos vexetais para transformar a imaxe dos edificios do barrio das Flores. As obras de gran formato volven a Carballo no Rexenera Fest. Bueno, mi obra es muy orgánica y muy vegetal, entonces quería hacer una especie de bonsai, recogiendo la idea de que para mí un poco Galicia es como esa casita natural que tiene España. Raquel Cova desde Madrid, Ona Salvador desde Baleares e, como sempre, con representación internacional. Como sempre, é unha proposta paritaria, internacional, con xente chegada de sitios como Grecia, como Croacia. Todo no mes de prestixio, os que se suma a primeira artista de Carballo que participa no Rexenera, Isa Bermúdez, que medrou entre as obras do certame. É moi raro nesta profesión ter referentes tan preto e, sobre todo, referentes internacionais tan preto de ti, entón creo que me permitiu soñar para poder logralo. Para nós é un orgullo moi grande que Isa Bermúdez este pintando e figurando en este cartel, porque ademais estaba facendo moi ben, está sendo xa cartel tamén en outros festivais, non? Ata o 7 de xuño, xogos e obradoiros completan a oferta do festival xunto ás rutas guiadas polos murais deste museo ao aire libre nas rúas de Carballo. Vexan que historia. O Centro Galego de Vitoria contratou unha orquestra e despois das actuacións a orquestra reclamoulle máis de 6.000 euros de débeda. O centro negouse a pagar e a orquestra denunciou. Agora, un xuíz deulle a razón ao centro. Conclúe que non terá que pagar porque os músicos desafinaban e esquecían as letras das cancións. Mira, Begoña, isto é patético. Mira, Miramos. Vésperas do Apóstolo de 2023, o Centro Galego de Vitoria-Gasteiz contrata unha orquestra galega. Les oyes como berrean? O grupo exixiu un adianto do 50% e logo actuou. Mira, 4. Bueno, viéndoles. Pero es que son malos de solemnidad, E o Centro Galego de Vitoria-Gasteiz xa non quixo pagar o resto dos cartos por incumprimento do grupo. O grupo denunciou, reclamaba máis de 6.000 euros. Pero o Centro Galego non terá que pagar nada máis. Un xuíz deulle a razón. Fala de irregularidades apreciables para calquera ointe medio. ¿Sabes cómo se les olvida la letra? Agora ben, a ver, sempre hai alguén con gana de facer a conga. Como cada venres, chega o momento de coñecer as novidades do luar. Hola, compañeiros. Hola, querido Pablo, aquí estamos preparados. Mira cómo soan estas palmas do público de Luar para aplaudirlle a Orquestra Cinema, a Regina dos Santos, a Ortiga, a Agrupación Azaloira e a... Sí, pero non te olvides que hoxe temos recantos con máxima tensión, que solamente temos 2 plazas para 4 recanteiros. 4 plazas e 2 recanteiros que se teñen que marchar. E está Víctor Fábregas esta noite por Juanito Valderrama. Bueno, que tenemos un programón excepcional, Pablo. Ata agora. Marchamos e facémolo lembrándoles que mañá esta casa, pola nosa primeira canle, ofrecelles en directo esta histórica cita co desfile das Forzas Armadas por primeira vez en Galicia, por primeira vez na cidade de Vigo. Será a partir das 12 aquí na nosa primeira canle. Ata mañán, feliz fin de semana.